Remata o mes de agosto e con el a meirande parte das festas de verán da nosa provincia. Así é todo no programa de hoxe traemos concertos, cine e exposicións como estas. Hoxe achegámonos ao Centro Cultural Xaime Illa de Rasó porque este ano celebra o seu 10º aniversario. E por iso esta fin de semana estará disponible esta exposición de Neves Seara. Transitar a ruína é unha mostra baseada na obra da poeta e escritora Tamara Andrés. Esta non é a única exposición que traemos hoxe á Senda Cultural. Do Centro Cultural Xaime Illa de Rasó pasamos agora ao Museo de Pontevedra. Comezamos a Senda Cultural no Museo de Pontevedra porque alí continúan dispoñibles dúas exposicións. Por unha banda, de Leopoldo Nóvoa. Esta mostra naceu con motivo do centenario do nacemento do artista. A exposición reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa traxectoria creativa. Dende os seus primeiros anos en Uruguai e Argentina, pasando pola súa estadía en París e rematando coa súa etapa na Armenteira. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento. Continuamos no Museo de Pontevedra porque alí segue tamén dispoñible a exposición de Debuxantas, unha mostra que recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. En total, preto de 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. As dúas exposicións estarán abertas ao público no Museo de Pontevedra ata o 30 de setembro. E do museo pasamos agora ao Pazo da Cultura porque alí segue dispoñible a exposición Morquecho 2000-2020, unha mostra que ten como fío condutor a querenza deste pintor por plasmar o percorrido ao longo destes últimos 20 anos, todo a partir das viaxes levadas a cabo por países como Marrocos, Finlandia ou Berlín. Todos os que se acheguen a Pazo da Cultura esta fin de semana poderán gozar da evolución plástica e cromática de Morquecho a través de 150 pezas. A mostra estará dispoñible ata o 27 de setembro. En Alameda de Pontevedra continúan tamén dispoñibles dúas exposicións. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días de alarma e trátase dunha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen á perfección como viviron os pontevedreses esta pandemia. Dende os sanitarios, pasando polos traballadores dos supermercados, ata, por exemplo, os membros de Protección Civil. Achegámonos agora ata Cambados, porque no Pazo de Torrado permanece aberta a Mostra Foz, unha exposición de Santiago Idáñez na que o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas. Un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas coas que Idáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A exposición estará dispoñible ata o 20 de setembro. En Cambados segue dispoñible tamén a mostra de Manolo Paz. Os mares do mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos elaborados con redes rescatadas da reciclaxe. Podedes visitar esta exposición na Praza de Feciñáns ata o 16 de setembro. E por último de Cambados pasamos agora a Mosteiro de Poio, porque alí segue aberta a mostra de Diego de Giraldez, unha exposición formada por 15 cadros e unha escultura, que está baseada na corrente nas naturalismo, abstracción e surrealismo. A mostra estará dispoñible ata o 15 de outubro. E das exposicións pasamos agora ao resto de actividades culturais, porque esta fin de semana en Pontevedra haberá un vermú Pinto e Maragota, en Poio o concerto de Malqueda, en Vilanova de Arousa as sonatas de verán. Pontevedra acollerá esta fin de semana un novo vermú de Pinto e Maragota. A cita correrá a cargo das poetas Lucía Lao e Andrea Nunes, que ofrecerán o recital De Boche Unha,
un evento a dúas voces no que se unirá o amor e o humor. A actividade terá lugar mañá sábado no Campillo de Santa María ás 9 da noite. En Poio continúa esta fin de semana a programación de Reinicia o Verán. Enmarcado neste evento terá lugar o sábado o concerto de Malqueda. A cita será ás 10 da noite na Reiboa. Continuamos a senda coas sonatas de verán de Vilanova de Arousa. Mañá sábado na Praza dos Olmos ás 8 da tarde levarás a cabo a peza teatral do Maxín a realidade. A continuación, ás 10 da noite, haberá música a cargo dos DJ Moe e Óscar. O domingo pola mañá haberá unha andaina dende a estación marítima ata o mirador de Montelobeira. E para rematar esta fin de semana, ás 8:30 no Anfiteatro do Terrón, concerto de Añorán. De Vilanova pasamos agora a Barro, porque ali continúa o programa Con B de Barro. Mañá sábado ás 9 da noite en Agudelo terá lugar o Teatro Dous no Camiño de Isabel Risco e Fran Rey. O toque musical o poñerá o domingo ás 8 da tarde na Barosa, a banda de música juvenil de Barro. ¿Vas a ser el nuevo Iron Man? No tengo tiempo, estoy muy liado haciendo vuestro curro. ¿Qué? Pechamos a senda cultural de Ose con cine e o facemos con dúas proxeccións que se levarán a cabo esta fin de semana. A primeira terá lugar mañá sábado ás 9:30 da noite no Parque Guren de Marín. Os que se acheguen ata alí poderán gozar da película Spider-Man Lejos de casa. No se pasa de Nick Furia. ¿Qué hay, pringaos? ¿Qué tal? Hablábamos del viaje. Estoy aquí en San Marco Polo. Creo que a MJ le gusto. Me recuerda cuando me enamoré. Resulta muy difícil contactar contigo, Spider-Man. E en Meis o domingo tamén ás 9:30 da noite reproducirás a película O que arde. A cita será na Praza de Vilar da Armenteira. Pois eu estou ben contenta de que estés na casa. Algunhas rebolas están secas. Serán o cancro. E ata aquí a senda cultural de Ose. Nos collemos as maletas e nos imos ata o próximo venres á mesma hora. Gozade da fin de semana.